O Concello de Sanxenxo porá límite de tempo ao estacionamento na avenida Luís Rocafort. A medida estará en vigor durante o verán e atende a unha das demandas da plataforma de afectados. Que non pode ser que haxa coches aparcados aquí durante 15 días seguidos, entonces os comercios, pois a xente que ten que ir para rotar, pois non teñen onde parar. Que o compromiso que teñen, que sobre todo este margen subindo dereito, que todavía non que pode ter actuación o Concello, pois aí poidan tomar as medidas para corregir esta mala práctica, como quen dice, non? Este foi un dos acordos que se acadaron no encontro que o sábado mantivo o novo executivo coa plataforma veciñal, unha reunión que o colectivo aproveitou para trasladarlle outras das súas demandas, como o mantemento das prazas de aparcadoiro. Esta parte que queda todavía por urbanizar, pois que en canto o alcalde teña unha reunión coa presidenta da Diputación, vaille seguir trasladando pois que a posibilidade de que neste marxen dereito se sigan mantendo estacionamentos en batería, non? Que creemos que é un cambio perfectamente factible. Tras este encontro, os veciños quedaron emprazados a unha nova reunión que se produciría despois da agardada entrevista entre Telmo Martín e a presidenta da Deputación, a administración encargada da obra. Polo de momento non hai data fixada. O Concello pois, ten moito que dicir, que ten un 30%, evidentemente, do que é o presuposto desta obra. Que pasa? Que é un proxecto xa que está en marcha, que se firmou un convenio no seu día que están tratando de levar a cabo a Diputación, non? Se daqui ao final se produce algún cambio, iso está por ver todavía, porque claro, vai depender un poquinho da reunión esta que se faga coa presidenta da Diputación. Entón, pois, daí saltarán as conclusións que se hai que sacalas. Dende o Concello aseguraron que están abertos a ter en conta as suxestións da plataforma de afectados e comprometeronse a facer nova xestión segundo avancen os contactos coa institución provincial. Os veciños tamén solicitaron ao alcalde que se xestionen as cesións pendentes, un trámite no que colaboraron entregando os contactos dos que dispoñen.